Isto é Conversas con Versos. Son Bea López e xunto a Petri Daza presentamos vos desde a Casa da Trova este espazo para a poesía. Sede benvidas e benvidos a este novo episodio de Conversas con Versos, dende Santiago de Compostela, con Bea López e Petri Daza. Petri, contanos que temos hoxe. Este ano, o Día das Letras Galegas, como sabedes, adícase ás cantareiras. Elas son mulleres bravas e eran as que levaban a historia e os costumes do pobo nas súas cantigas. Elas son unha mostra indiscutible da oralidade poética galega e da tradición. Adolfina e Rosa Casás Rama de Cerceda, Eva Castiñeira Santos de Muxía e Manuela Lema, Teresa García Prieto e Prudencia e Asunción Garrido Ameixenda, que forman as pandereteiras de Mens. Hoxe queremos achegarnos a unha figura esencial na nosa cultura, unhas voces que resoan coa historia e a alma de Galicia. En primeiro lugar, as cantareiras son as gardías da tradición oral galega. A través dos seus cantos, transmiten de xeración en xeración a música, as historias e as costumes que definen ao pobo. Son un elo vivo co pasado. Pero a súa importancia va máis aló da simple transmisión. As cantareiras, coas súas voces e as súas letras, expresan a alma e a vida do pobo galego. Reflicten as alegrías nas festas, a saudade na emigración, o traballo na terra e no mar. Son o espello sonoro do sentir colectivo e dunha profunda conexión coa terra. Estas mulleres, porque acotío, as cantareiras, na mensa maioría das veces, sacaban as copras do cotiá, sendo estas a principal fonte cultural da clase humilde daquela sociedade. As cantigas son tan importantes como calquera obra escrita. Por suposto. Neste episodio imos falar de quenes son as cantareiras, os seus repertorios e estilos e, por suposto, da súa importancia cultural e legado. A riqueza da oralidade destas cantareiras devanceiras, as ensinanzas, a picardía, o dobre sentido nestas copras e a mesma vida de todas as xentes naqueles tempos. E ni que decir ten que cantaban máis aló do traballo, as distintas celebracións e acontecementos diversos, e sendo percusoras das trovas en romarías e en festas, por suposto. O describe de un xeito impecable Carlos Callón no seu libro Máxicamente Bella, Eternamente Nova, a literatura tradicional galega. Este libro o limos en Lestedo, en un clube de lectura que temos en la librería Lino. Sí. E a verdade é que nos gustou moitísimo a todos e aprendimos moitas cousas que non sabíamos, e palabras en galego, por suposto. Neste libro ábrese unha porta a que reflexionemos de onde ven a poesía das moitas e grandes figuras da poesía galega e a importancia de preservar a riqueza do idioma, que por desgraza nestes intres está a sufrir moitísimo a nosa lingua, a lingua galega. Carlos Callón di nun apartado do seu libro o que nos vai ler Bea agora neste momento. Observei que en Galiza as mulleres non son só poetas, senón tamén músicas naturais. Xeralmente falando, así en Castela como en Portugal e noutras provincias, os homes son os que compoñen as copras e inventan os tons ou os aires. E así se ve que neste xénero de copras populares falan os homes coas mulleres ou para malas ou para satirizarlas. En Galicia é ao contrario. Non podía ser de outra forma, non? Indudablemente. Na maior parte das copras galegas falan as mulleres cos homes, e é porque elas son as que compoñen as copras, sen artificio ningún. Elas mesmas inventan os tons ou aires con que as han de cantar, sen teren idea da arte musical. Recollimos dúas cantigas das moitas e variadas que ten Carlos Callón recollidas no seu libro tamén, que por simpáticas e pícaras queremos compartirvos. Aí va, esta é a que é máis adaptada aos nenos, digamos, despois veñen as pícaras.
Este é o dedo meniño, este é o seu veciño, este é o mayoral, este é o furabolos e este o matapiollos. E agora ven así dous anaquiños de pícaras e, como non, unha fala do cura. O cura ten un paxaro, non sei que paxaro é. Alá pola medianoite ponse o paxaro de pé. Esta Tela, é moi boa, é moi boa. Boísima. A seguinte, miña nai, cáseme logo, porque quero matrimonio, porque xa lle estou cansada de rañar este demonio. Boísima. Dende fai séculos, a primeira literatura foi oral. As cantareiras adoitan ser mulleres do rural, a zona do litoral, humildes e traballadoras. E cantar era un xeito de comunicarse, contar cantando e ensinar cantando, posto que na súa maioría as cantigas falaban da sementeira, a colleita, os sucesos bos e malos. Nas zonas da costa cantaban e contaban das labouras das redeiras, mariscadoras, pescadoras e doutros traballos como lavandeiras, leiteiras e costureiras. E aquí, neste momento, é inevitable falar e recomendar doutro libro, unha fermosura de poemario escrito por Clara Pino e ilustrado dunha maneira maxistral por Ángeles Garrido. O libro chámase As trovadoras silenciadas e nel reflicte e pon voz ás mulleres, a moitas destas mulleres. Imos compartirvos dos poemas deste poemario de Clara Pino, maravilloso, e tamén podedes escoitala xunto ao músico Pablo Vidal nesta canción Soa Nacín, incluída no álbum Nowhere. A lavandeira. A roupa non quedou ben lavada, debín botar mal a cinza. Díxenlle as demais. Agárdote ata ben entrada a noite. O ceo agoira treboada. Virás hoxe? Son unha gata á xaneira. Moito gustas de sacralizarme arrebolando o fume dos cigarros da túa boca á miña. O desexo é unha virtude traslúcida. Chegas engalada pola chuvia que gravou na camisola os teus peitos firmes para que eu os lamba. As nosas mans son auga, os panos de liño rózanse co sabón e silencio, baixo a espectadora pedra secular. Percorrémonos. Xuntas agochamos as cabichas. Dende logo é unha fermosura de libro e a min gustoume moito outro poema deste libro que é A mariscadora e que di así. Teño un anaco de mar entre Cortegada e Carril. Collo o sacho, a gancha e son canilonga en colisión coa marea. Arrebolándome neste mar de Arousa son un faro prendido de luz en movemento. Desafiuzada e continental, albisco aqueles amados loureiros coa dor dunha filla esquecida. Este tempo, cebro, muda as miñas alas en escamas de xeo. Un rei sen coroa nin terra, cretino sen discusión, que acepta como pago dunha equipaxe perdida unha illa no Atlántico. O meu capacho valeiro como a min por un espolio. Teño un anaco de mar entre Cortegada e Carril. As miñas mans son escamas de sal. Nacín soa no abanar do mar de Vigo. Aprendín a saltar as ondas sen preguntar o camiño. Comecei a saltar murados alén do mar da lanzada e deixei atrás en medo todas as dores. Tamén queremos mergullarnos na rica variedade de cantos que interpretan as cantareiras, a alma sonora de Galicia. Un repertorio que debuxa historia e emocións. Vouvos deixar aquí pequenos anacos de músicas, a ver se mentras os escoitades
Adiviñades que tipo de música son, non? Comezamos polos ritmos vibrantes e contaxiosos das muñeiras. Sen dúbida, os cantos máis coñecidos, porque convidan ao baile e á alegría, enchendo de vida calquera festa ou foliada. Se estás escoitando unha muñeira e non che moves, tes un problema do ouvido. Seguimos coa forza e o carácter da jota, outro pau fundamental do folclore galego, cheo de enerxía e tradición. Pero non podemos deixar atrás Teño unha casiña branca. as cantareiras tamén nos emocionan coa beleza melancólica e a liberdade dos alalás. Cantos a miúdo improvisados que evocan a saudade, a paisaxe e os sentimentos máis profundos da alma galega. Teño amores, teño barcas e estou vivindo no ceo. As coplas e os cantos de traballo son melodías ligadas ao esforzo diario no campo, ao ritmo da moenda ou a outras labores. Cancións que narran a vida cotiá e a conexión coa terra. E aínda que tradicionalmente eran os cegos quen interpretaban certos relatos cantados, as cantareiras tamén adoptaban este rol en ocasións, transmitindo historias e lendas a través do canto. Arriba hai tiros, debe de haber cazadores, non vos fiedes. Por último, o seu repertorio tamén abarca os cantos de Nadal, Reis e outras festividades concretas, marcando o ritmo do calendario festivo e das tradicións máis arraigadas. Un universo sonoro, rico e diverso, o que nos ofrecen as cantareiras. Un legado musical que debemos seguir valorando e difundindo. As voces da tradición, a banda sonora da nosa identidade. Moi boas noites dos reis esteñan vosas señorías. Teñan vosas e outras máis moi alegres e festivas. Volvamos ás cantareiras. A que lle sacaban copras, cantigas ou trovas? Pois xurdían do traballo diario e estacional principalmente. A sementeira, a colleita, facer os palleiros, lavar, coser as redes de pesca e de asumir o moito e o moi duro traballo do campo, do mar e do fogar, como non. Son elas as matriarcas as que maioritariamente levaban ao lombo a carga máis dura e grande da vida diaria. A pesares disto, souberon sacar das súas testas e das gorxas cantigas, copras e trovas cheas de sabedoría poética. Entre traballo, amores, amoríos e cantigas, poesía e natureza, había un convivio e unha mescolanza a partes iguais, deixando estas grandes mulleres a un idioma xa de por si diverso e rico, engadindo un auténtico legado de sabiduría. Pouco se lles fai adicándolles só un día, sendo as cantareiras unhas das mulleres que máis fixeron polo idioma e coa forza das súas voces, facendo un canto enxebre e, por que non, como non, ademais, a famosa retranca. Foron quen de agasallarnos cun repertorio amplo até de instrumentos, moitas veces feitos por elas, coas súas mans, ou empregando utensilios diarios e aparello de uso de todos os días. Pandeiretas, pandeiros, cunchas, castañolas, morteiros, tixolas, incluso
as pedras de madeira, estas que metes unos dedais nos dedos e fretes aí cos dedos, espectaculares. Por iso porfío en que precisaban algún diña máis. E por que non? Non estar mortas para merecer o recoñecemento. Dende logo, Petri, dende logo que sí. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Todas sabemos, e podemos comprobar de cando en vez, que non hai festa que se prece, nin romaría de categoría onde non apareza unha sinxela pandeireta ou un pandeiro soando coa ledicia dunha cantiga co recendo ancestral. Antes, parte desta cultura e idioma chegaba alén dos mares, a través da emigración. En moitos países se fundaba o que se chama a Casa de Galicia. E menos mal, porque senón... Menos mal. Onde tamén se conserva parte da cultura oral. E deste xeito espallábase, e se espalla aínda hoxe, moitas veces, polo mundo adiante, a tradición, cancións e costumes e parte do idioma da nosa Galiza. É unha mágoa que isto estáse a perder aquí no noso país. Temos un abano hoxe en día moi importante de grupos e artistas individuais novos, e non tan novos, pero sobre todo os novos, que levan a tradición nas súas composicións musicais, dende fai anos están a formar parte, e moi atinadamente, por certo, e darlles pulo á esencia desta arte das cantareiras. E desta maneira, a historia oral galega, por suposto. Todos, lévame o meu queridinho, lévame a vista dos ollos. Ai alelo, ai alelo, ai alelelelelele. Y lo la le la ye, alela le la la le la, le la le la le la ye, alela le la la le la. Y lo la le la ye, alela. A mestura da música actual e a tradición e legado das cantareiras fai agromar aínda máis se cabe a beleza da lingua galega. Medren todas as cantareiras! Pois chegamos ao final deste episodio de Conversas con Versos, Petri, no que quisemos facer esta pequena homenaxe ás cantareiras. Queremos agradecervos a compañía e a escoita e agardamos que a música das cantareiras acompañe-vos moito. Moitísimo tempo. Claro que sí, é sempre alegría e historia. O próximo episodio, no mes de xuño, desde a Casa da Trova, se vienen sorpresas. Seguídenos no noso canal de Instagram ou YouTube para estar ao tanto das novas, @conversasconversos. Todo minúscula.
todo seguido e en minúscula, e darvos pois moitas grazas unha vez máis e fondas apertas para todas. Moitas gracias por escoitarnos. Deixamos vos con Meu amor de Leilía cantado polas Tanxugueiras. Até pronto. Meu amor, se ti fores, meu amor, se ti fores, lévame poder do ser, lévame poder do ser. Eu hei de morrer cantando. Eu hei de morrer cantando. Grazas por escoitar Conversas